brazo o ven tocándome faras, atardecer relucir, ven la noche cuando te calas, y otra vez voy a dormir. María Couceiro medrou rodeada de libros e, aínda que di ser aspirante a libreira, sempre tivo claro que esta era a súa profesión. Tamén viviu en galego dende sempre, é a súa lingua nai e séntese orgullosa de poder ofrecer moita, moitísima literatura no noso idioma. Se buscan un libro en galego, non dubiden onde teñen que ir. Para mí o galego é, así, en grandes letras, a miña lingua, é dicir, foi a miña lingua materna de sempre e é a miña lingua de uso habitual. No meu ámbito profesional supón comunicarme en galego o 98% do tempo e unha mínima parte, ao mellor, noutras linguas, porque estamos nun sitio rodeado de moito turismo. Que consigamos frenar un pouco a súa máis que probable desaparición a longo.